O Parlamento Europeo paraliza o acordo entre a Unión Europea e o Mercosur. Que significa isto para o campo galego? Por agora, todos son celebracións entre gandeiros e agricultores, que ven como o tratado quedará temporalmente no aire. Pero por que se paraliza? O pasado sábado, representantes europeos e suramericanos asinaban o acordo no Paraguai, e só 4 días despois, todo se veu abaixo. Non foron poucos os países que apoiaron o proxecto nunha votación da que non pasou tanto tempo, pero agora deberán agardar a resolución parlamentaria. Os países que se opuxeron ven con bos ollos a noticia. Con Francia á cabeza, Irlanda, Hungría, Austria ou Polonia votaron non ao Tratado de Libre Comercio. Entón, a que se debe a paralización? O Parlamento Europeo aprobou unha moción para investigar se o acordo cumpre cos tratados da Unión. O resultado non puido ser máis axustado. 334 votos a favor, 324 en contra e 11 abstencións. Semella que os máis de 25 anos de negociacións para sacar adiante o acordo se alongarán algo máis no tempo. As protestas en múltiples puntos do continente, tamén en Galicia, como Ourense ou Lugo, parece que deron os seus froitos. As exixencias sobre o control da calidade dos alimentos foron en todo momento a principal reivindicación. Europa está poñendo en mans dun terceiro as cousas de comer. Esta decisión non dinamita ni moito menos o acordo, pero serve de respiro ao sector primario europeo. Chegou o momento de retirar os tractores das cidades. Pois, efectivamente, esta decisión que non agardábamos, que supoñemos que hoxe Bernardo terá moi felices os nosos agricultores e gandeiros despois desas protestas que contamos, pero que pasou exactamente para que isto se produxera? Pois pasou, Rocío, que o Parlamento Europeo decidiu enviar ese acordo comercial ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea, para que determine, para que ditamine se é compatible con tratados comunitarios, cos outros tratados da Unión Europea. Ata entón, a tramitación queda paralizada. A decisión tomouse por unha maioría moi axustada, 334 votos a favor, 324 en contra e 11 abstencións. O que se cuestiona é, sobre todo, dúas cuestións: a validez do mecanismo legal de reequilibrio incluído nese pacto e tamén a base legal elixida para a súa aprobación, posto que permitiría ratificar os capítulos comerciais sen o consentimento dos parlamentos de cada país. E que prazos se barallan agora? Segundo o propio Tribunal Europeo, este tipo de opinións poden tardar entre 18 e 24 meses, 2 anos, aínda que o Tribunal pode dar prioridade a este procedimento se o considera necesario. A Comisión Europea lamentou a decisión da Eurocámara, considera que non está xustificada, asegurando que estas cuestións xa foran abordadas en profundidade e que non son novas. Moi distinta foi a reacción do campo galego. Satisfacción no sector agrario, que mesmo levou a desconvocar a tractorada en Lugo, aínda que gandeiros e agricultores avisan de que seguirán movilizándose. De momento, o acordo queda conxelado. E no termómetro quixemos, pois, escoitar ese sentimento de alivio tras semanas de protesta. Estamos en Maceda, Óscar. Perdón, Bernardo, que me collías aquí en plenas labouras, que estou botándolle unha man aquí a Juan. Efectivamente, parece que un pouco de alegría pola paralización deste acordo, Juan, pero ti dicíasme, non, estamos todos connosco. Evidentemente, de feito, nós vamos a seguir loitando porque non temos claro todavía moitas cousas. Porque agora mesmo esta paralización supón, dicíasme antes, 18 a 24 meses. Sí, nun principio, legalmente, deberían de ser entre 18 e 24 meses. Que pasa? Que poden que sigan co tratado, todavía non o temos moi claro. Está un pouco aí entre bambalinas. Claro, isto, se está entre bambalinas, significa que as protestas remataron, aínda estades aí un pouco en pé de trator. Non, as protestas non remataron para nada. Nós vamos a seguir na calle, porque, primeiro, porque hai moitos motivos. O primeiro de todos, isto todavía non está claro. E o segundo é que se pedían outras cousas que nos ignoraron totalmente. Que tipo de cousas todavía tedes que pedir e tedes que seguir loitando? Falamos por o tema da PAC, que é un desastre, que a PAC do 28 vai a reducirse unha animalada. Falamos da dermatosis modular, que é unha enfermedade que témola encima e non se está facendo absolutamente nada, e de moitas cousas. Daquela de momento, co tema de Mercosur, sí que podemos dicir que a alegría contida para o sector. Como recibiron os teus compañeiros, ti que estás sempre aí a pé de protestas? Home, onte para nós, de feito, démonos uns abrazos moi grandes e foi un... Non o contábamos e foi unha sorpresa moi grande e un alivio, porque, bueno, vamos pouquiño a pouco dando pasiños, pero pasiños pequenos. Pouquiño a pouco, pasiños pequenos e agora pendentes entendo que os vindeiros 2 anos, non?
Efectivamente, estaremos pendentes. Pois compañeiros, aquí non lo contou perfectamente Juan, esta é a situación, a alegría contida, porque aínda teñen moito polo que loitar para o seu futuro e tamén polo futuro deste acordo que de momento queda paralizado.